María, un conto, un conto pequeniño Un conto para pequenos, para pequenos e pequenas, un conto sobre igualdade. Uh -huh. eh, foi o gañador do segundo premio fina casal de rei e titulase O país do gran furado, o autor é Xerardo Quindia Pérez e trae ilustracións de Noemí López Vázquez. E O país do gran furado pois é un país que está gobernado polo presidente Maximiliano. Maximiliano. Maxi, Maxi Maximiliano. Maximiliano. Eh, que ten ademais 18 ministros e 19 policías. E cal é o problema deste país? Pois que resulta que as mulleres que, que comen perdices, que son felices, que len poesía, ou que levan as orellas sucias, pois botanas a este gran furado que aparece aquí no canto. Anda. Pero só as mulleres. É que terá que ver, Só teras... as mulleres. É que terá é que ver as orellas os sucias homes, pues, con, un, con comer ma... perdices e ser felices. E ler poesía. Eh, que pasa? Pois que neste país os homes non teñen ese problema, os homes poden facer o que queiran. Entón, ui, ui, ui. Aí vai aparecer, claro, que si, esperemos si non que remate ver, ben. Se si non poden ver poesía, quen vai a, aparecer aí de, de revolución de tá? pois unha poetisa. Claro, lógico. Pois é unha poetisa reivindicando que, que a cantante dun grupo chamado Escorna Cabras. Es, con Escornas Cabras, ser... aparte de ser poetisa, tamén canta. Van a facer algo aí. A liberadora ao país, non o sabemos, pero pe, eh, pediránlle algo a Maximilian. Algo van a intentar, polo Poi, menos. Pois, é unha historia eh orixinal. Eh, come, que nos das que nos gustan os contos. Eh, que as ilustracións son moi bonitas, eh diferentes tamén, e o conto fácil fácil de ler. Sí. Eh, mm. É divertido tamén. Así claros. que poden viaxar ao país do Gran Furado, descubrir como é a xente que vive aí e como eh, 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 poden arreglar os problemas que que teñen entre homes e mulleres. Non o perdan.